Canto máis coñezo Galicia, máis afortunado me sinto de vivir aquí. Hoxe atópome diante desta antiga salazón en Cervo, un lugar que parece unha pequena illa, pero que agocha moito máis historia da que parece. Nun pequeno saliente de pedra, este lugar foi clave para a economía da zona nun tempo no que Galicia dependía case totalmente do mar. A fábrica de salazón construíuse no século XIX, cando a sardiña era un dos produtos máis importantes e aquí transformábase en alimento que podía conservarse durante meses. Neste punto traballaban veciños e veciñas do lugar en condicións duras, salgando o peixe en grandes pías e preparando en barrís para envialo a outros puntos. Era un traballo constante, marcado polos ritmos do mar. Pero todo cambiou en 1921, cando un incendio arrasou a fábrica. A partir de aí, nunca volveu recuperarse e acabou quedando abandonada. Co paso dos anos, o mar e o vento foron dándolle esa forma tan peculiar, ata converter estas ruínas no que hoxe moitos chaman o castelo. E como en todo lugar con historia, tamén hai lendas. Din que nas noites de temporal aínda se escoitan ecos do pasado, como se a fábrica nunca marchara de todo. Hoxe, en silencio, segue sendo un recordo vivo da historia mariñeira de Cervo.